Unha homenaxe que o alumnado do colexio A Pedra quere facer a todas as mulleres, as que fixeron algo pola humanidade que foron tantas veces inxustamente tratadas pola historia. Queremos poñer tamén no mesmo nivel as nosas bisavoas, avoas, nais, irmáns, curmáns ou veciñas que conseguiron que a nosa vila, Bueu, sexa hoxe a vila que é, e que asemade nos sexamos quen somos. Comezan as historias como homens e humanos, rematan sempre todas como mulleres que os salvaron da morte do intelecto, de insectos que os picaron, de turbias lendas vellas que non queren nen lembrar. Esta é Clara Campoamor. Loitou con todas as súas forzas por acadar o voto para as mulleres. Grazas ao seu esforzo, logrouse na Constitución en 1931. A miña avoa chamábase Maruja e finou o ano pasado. Levaba ás 5 da mañá o peixe que o meu avó pescaba a Vigo para vendelo a lonxa. Se lle sobraba algo, viña a vendelo á praza de Bueu. Ao chegar a casa, atendía aos seus fillos e a casa. Foi unha muller valente e traballadora. Valentina Tereskova foi a primeira muller astronauta da historia. Foi escollida entre máis de 400 aspirantes. Esta é a miña nai María. Polo día no que naceu estaba predestinada a ser Guadalupe, pero tras vela por primeira vez a súa avoa, os plans mudaron e recibiu dela o seu primeiro agasallo, o seu nome. Aos 14 anos, o destino volveu a marcar o seu camiño. A súa nai enfermou de cancro. Foi alí cando decidiu ser o que é agora, enfermeira. Esta é Alice Gay. Naceu en Francia. Foi a primeira persoa que fixe cine narrativo, a primeira que dirixiu unha película. A historia do cinema borrou unha das súas páxinas e atribuiu as súas películas a outros. Como a miña nai non me permitiu traer unha foto dela, se me ocurriu debuxala. Admiro moitísimas mulleres no mundo, pero sen lugar a dúbidas, a mellor de todas é a miña nai. A miña nai chamase Isa. É unha nai moi especial, xa que dende moi pequena apaixoáballe a poesía, tanto lela como compoñela ou recitala. Traballou como peixeira, condutora de autobús e axudante de gardería. Leva tempo sentada nunha cadeira de rodas. Mentres tanto, eu espero que se recupere e procuro facerlle a vida máis doada. Benazir Bhutto foi a primeira muller que ocupou o cargo da primeira ministra dun país musulmán e dirixiu a Paquistán en 2 ocasións. Esta é a miña avoa Amelia. Agora ten 81 anos e dende que cumpriu os 10 comezou a traballar e xa non parou. Coidou dos seus irmáns e con 12 anos os seus pais mandaron a traballar a montaña de pastora por un prato de comida. Esta é Fadumo Daibi, é somalí. Fadumo escapou da guerra e xunto co seu irmán foi acollido como refuxiada en Finlandia. Nunca esqueceu as súas orixes. Despois de estudar na universidade, marchou da súa familia finlandesa para traballar na ONU para construir hospitais por toda Somalia. A miña bisavoa chámase Carmen Rodal e pronto cumplirá 92 anos. Nunca foi á escola porque tiña que traballar, pero a súa nai aprendeulle a ler e escribir. Traballou na fábrica de conservas, como tantas mulleres da súa época. Cando vou á súa casa, sempre a topo traballando. Libro que defendía a independencia das mulleres e que non teñan que depender dun home. Foi clave para o feminismo. Ela decía que as mulleres non nacían, se facían, e eran como elas quixeran.
A miña avoa chamábase Maruja e traballou incansablemente en Cáritas, en Bou. O seu sorriso permanente estaba sempre na súa face. Así é como eu a recordo. Os seus órganos salvaron a vida de moitas persoas, prolongando a súa generosidade ata despois da súa morte. Rosalind Franklin. Esta británica, nada en Londres polo ano 1920, ten moito que ver co descubrimento da estructura do ADN. Cando se concedeu o Nobel por tal descubrimento, ela xa falecera a causa dun cancro de ovarios probablemente provocado polas longas horas de exposición aos raios X. Esta é a Adoración, a miña avoa. Con 14 anos foi a traballar as bateas onde case morre afogada tras caer ao mar. Ela é a muller das que agora chaman emprendedoras. Abriu a súa propia tenda de alimentación e un bar que deixou para gozar dos seus netos. Esta é Alicia Alonso, naceu en Cuba. A pesar de quedarse completamente cega, converteuse nunha das máis famosas bailarinas. Fundou o Ballet Nacional Cubano. Esta é a miña avoa Merchi. Naceu en Bueu. Cando era pequena ia á escola cando podía, pero aínda así aprendeu a ler e escribir. Traballou durante meses vendendo peixe na plaza, polo que é moi coñecido en Bueu. O seu irmán desapareceu no barco Montroves, polo que sufriu moito. Ada Lovelace foi a primeira programadora que houbo na historia. Viuse obrigada a asinar os seus artigos coas súas iniciais para non revelar que quen escribía era unha muller. Ela é Amalia para o resto do mundo, pero para mí é a avoa Alita. Sendo maior de 5 irmáns, tivo que deixar a escola con apenas 8 anos para coidar dos seus irmáns. Tivo 3 fillas que tivo que crialas case ela sola porque o meu avó pasaba longas tempadas embarcado. Agora coida de min e de meu irmán, por iso creo que a miña avó é unha muller moi forte. Salvou a 2.500 nenos e nenas os días que estudaron a morte segura. Ao final da guerra, devolveu todos estes nenos coas familias que sobreviviron. Esta é Rosa López Patiño. Rosa naceu na illa de Ons e morreu en Bueu. Nunca supo ler ni escribir, tampouco foi a escola, pero foi a comadrona da illa. E grazas a ela a miña avoa naceu, e polo tanto grazas a ela eu estou aquí. Lise Meitner traballou co químico alemán Otto Hahn en Berlín. Cando Hahn recibiu o Nobel de Química, as súas aportacións foron pasadas por alto. Aí está a miña avoa Emilia, que naceu na illa de Ons, da que marchou co meu avó Manuel a Bueu e volveu anos máis tarde. Ali tivo os seus 3 fillos. Ela foi pouco ao colexio porque tiña que axudar nas tarefas do campo, que era o que se dedicaban os seus pais. Esta é Malala, naceu en Pakistán en 1997. Con só 15 anos, os talibáns intentaron asasinala por defender os dereitos das nenas a ir á escola. Con 17 anos, converteuse na persoa máis nova en recibir o Premio Nobel da Paz. A miña bisavoa chamase Adela. O meu bisavó non quería que as súas fillas estudasen, porque prefería que traballaran con eles no negocio familiar. Pero a miña bisavoa montouse soa nun autobús e foi matriculalas en secundaria. Grazas á súa valentía, puideron licenciarse. Sophie Germain carteábase con algúns dos matemáticos máis relevantes do seu tempo, asinando sempre cun pseudónimo masculino. O seu traballo orientouse en parte á resolución do último teorema de Fermat. Esta é a miña nai Marta. É a segunda de 5 irmás polo que lle tocou cuidar do pequeno, mentre o avó ia mar e a avó a traballar a finca. É unha traballadora nata. Aprendeu o oficio de modista e agora pon o mellor do que sabe na tenda de fogar de traxes medievais na que traballa.
Esta é Ángeles Alvariño, naceu en Ferrol. Descubriu 22 especies de organismos mariños. Foi a figura elexida en 2015 pola Real Academia Galega. A miña prima chamase María. Eu admiro moito porque é moi boa deportista. Dende pequena destacou en ximnasia rítmica, balonmán e fútbol. Tivo tempo para diferenciarse en actividade física e do deporte. Sense afincada en Cangas, compatibiliza a súa labor de docente co traballo editorial que realiza en Ojo. Ten publicados diversos traballos sobre tradición oral e adaptado contos de distintos países. Foi galardoada co primer Premio Internacional do Libro Infantil. Esta é María del Carmen. Ela tampouco pudo ir á escola porque tiña que coidar das seus irmás e axudar no campo limpando casas. De maior, a súa vida tampouco foi doada. Non podía selo con 5 fillos. O seu home morreu hai 11 anos e ela segue dando o todo. Esta é Ángeles Ruiz Robles. Traballou en Ferrol como mestra. Inventou a enciclopedia mecánica. Precursora do libro electrónico. Por desgracia, ninguén lle fixo caso. O seu invento quedou no esquecemento. Terá que haber algo porque era muller? A miña bisavoa chamábase Catalina. De pequena non pude ir a colexio, pero aprendeu a ler e a escribir. Traballou no campo vendendo peixe. Tivo nada máis e nada menos que 14 fillos. A súa descendencia seguía aumentando, tivo 34 netos e deixou dos seus 14 bisnetos. Angela Davis. Esta afroamericana foi ícono dos anos 70 lutando a favor dos colectivos discriminados e pobres do mundo. Recibiu un premio polos dereitos humanos no 2004. Olga, a miña avoa, foi á escola aos 4 anos. Tiña que axudar na casa e no campo. Aos 11 anos anduvo repartindo leite polas casas. E aos 15 entrou a traballar en Masoca. Estivo 27 anos traballando. Hoxe en día non traballa como antes. Esta é Rosa Paz. Naceu en Alabama, Estados Unidos. É un símbolo da segregación racial, pero non quere otorgar un Nobel da Paz. Será por ser muller? A miña bisavoa chamábase Josefa. Dende moi pequena traballou no campo. Tivo 9 fillos. 3 delas naceron nun parto múltiple de trillizas, polo que saiu en todos os xornais da época. Eu non tive a sorte de coñecela, pero sei que como lle gustaba era xuntar a súa gran familia os días de festa. Park Geun-hye é unha defensora dos dereitos humanos que tivo que deixar Corea do Norte natal en 2007. Cobrou importancia mundial despois de dar un discurso nunha cume anual que reúne a xóvenes de todo o mundo para manifestar solucións aos problemas mundiais. Esta é a miña avó Loli. Ela comezou a traballar na fábrica de pintor. Ela iba sempre en unha moto. Era unha muller moi longa, loitadora. Facía taekwondo na fábrica de... E chegou a ser? E chegou a ser cinturón verde. Eu quería moito. Esta é Rosalía de Castro. Naceu en Santiago de Compostela. Rosalía foi a máxima representante do rexurdimento da literatura galega. Foi unha activista feminista e foi a primeira persoa que se dedicou ao Día das Letras Galegas. A miña bisavoa chamase Rosa. Con 12 anos empezou a traballar limpando mesas nunha taberna. Tivo que criar a súa filla soa, pero era unha muller valente. Traballou tanto aquí como en Alemanha. Aos 74 anos atópase moi áxil. Eu digo que é unha superbisaboa. Esta é Betty Williams, fundadora do movemento en Irlanda do Norte. Gañou o Nobel da Paz aos 33 anos de idade, premio que foi compartido con Mad Maggie en 1976. A miña avó Arlene é portuguesa de nacemento, galega de sentimento, e foi unha de tantas emigrantes. Traballou duro en Holanda para botar adiante a súa familia e ali foi onde naceu a miña nai, que volveron a España ano despois. Esta é Concepción Arenal, naceu en Ferrol. Para poder asistir á universidade cortouse o celo e vestiuse de home, porque as mulleres
mulleres o tiñan prohibido, defendeu os direitos das reclusas e axudou a organizar a Cruz Vermelha Española. A miña nai chamase Anabel, con só 17 anos marchou a Tenerife para traballar. Eu nacín ao ano seguinte. Sei que sacrificou a súa xuventude para cuidar con todo o seu amor de min e do meu irmán. Traballa moito incansablemente para que non nos falte de nada, e os domingos era a procura que fagamos algo especial.